Os dous grandes cambios deste novo goberno da Xunta rexístranse nas dúas consellerías máis relevantes na xestión da pandemia. A de Sanidade pasa de Jesús Vázquez Almuíña a Julio García Comesaña, unha das novas caras deste equipo. Outro dos rostros que desaparecen deste executivo é o de Carmen Pomar, ata agora responsable da área de educación, que volve a xestionar Román Rodríguez baixo a nova consellería de Cultura, Educación e Universidade. A segunda incorporación ao executivo de Alberto Núñez Feijóo é a de María Jesús Lorenzana, que liderará a Consellería de Emprego e Igualdade. A gran novidade neste goberno é a creación dunha segunda vicepresidencia a cargo de Francisco Conde, algo que non acontecía dende o ano 2005. Conde será o encargado tamén da Consellería de Economía, Empresa e Innovación. O primeiro vicepresidente seguirá sendo Alfonso Rueda, que asuma ademais as competencias de turismo. No resto das consellerías non hai cambios. Ángeles Vázquez seguirá liderando Medio Ambiente, Etel Vázquez Infraestructuras e Fabiola García Política Social. Ademais, José González renova súas competencias en Medio Rural, Rosa Quintana en Mar e Valeriano Martínez en Facenda.